O Concello de Vilagarcía valerase das novas tecnoloxías para continuar loitando pola igualdade cos actos do 8M. Por mor da pandemia, as actividades adaptaranse para poder chegar a todos os fogares mediante redes sociais. Atendendo a estas circunstancias, pues evidentemente temos que modificar o plantexamento habitual que temos das actividades que se levan a cabo. En esta ocasión, bueno, pues intentamos pues buscar recursos para poder manter esa actividade que nos parece fundamental para poder pues rememorar o 8M, ¿no? Entonces, imos tirar tamén de novas tecnoloxías, sobre todo para, bueno, pues para poder levar máis estas actividades a máis xente. A programación comezará o día 5 de marzo coa exposición na rúa Poñamos os coidados no centro, que estará dispoñible ata o día 31. O día 6 comezará a maratón fotográfica, concurso que este ano farase de forma virtual. Ademais, ese mesmo día terá lugar, a través das redes sociais, a primeira sesión musical a cargo de KDJ. A segunda terá lugar o día 13 da Manda Señora DJ. O día 10 no Cine Club Adega reproducirase a película A Illa das Mentiras. O eixo central das actuacións será a lectura do manifesto que se realizará o día 8 de marzo diante do Concello. Pois a través do equipo de CIN pois elaboramos unha serie de actividades ao longo de todas estas semanas que contribúen a celebrar o 8M, de logo reivindicar o papel da muller en todas as actes, non? Vamos dende fotografía, música, o papel dos cuidados. O obxectivo destas actuacións é loitar pola igualdade reivindicando os dereitos das mulleres. Somos as que principalmente nos ocupamos dos cuidados e fixémolo moito máis e con moita máis intensidade neste tempo e penso que iso tamén é algo que vaise ver e vaise notar nas actividades e nas manifestacións que se convoquen e do mesmo xeito que outros colectivos poideron manifestarse, pois as mulleres tamén. A programación non acabará no mes de marzo. En abril exporanse nas redes sociais do Concello as imaxes da maratón fotográfica.